Un sinal como este regulaba tai pouco o aparcadoiro na contornada a Praza de Abastos de Pontevedra, aínda que reservaba o espazo para servizos no horario establecido, permitindo parar 15 minutos, fora desta franxa os vehículos podían estacionar libremente. Hai uns días o Concello mudou estes sinais por estes outros. Agora tan só se permiten paradas dun máximo de 15 minutos entre as 8 da mañá e as 9 da noite. Fora deste horario está prohibido estacionar. Os sinais son estéticamente absolutamente iguais que os que regulan a zona 15 en toda a cidade, os únicos que había prácticamente hasta o día de hoxe que regulaban a zona 15 en toda a cidade, e aínda por riba o texto é exactamente o mesmo, cambiando a orde das palabras, non? E significa cousas totalmente diferentes, claro, que o que ten a linguaxe, pero o que non lle podemos pedir aos veciños e veciñas é que cada vez que teñan que aparcar teñan que facer unha análise sintáctica da sinal que teñen na zona na que aparcan. Estes novos sinais están na Rúa Serra, en Valentín García Escudero e en Julio Camba. Os socialistas critican tamén que non se informara aos veciños do cambio e aseguran que na fin de semana xa se puxeron unha vintena de multas. Esta pasada fin de semana, froito desta non información por parte do Concello de Pontevedra, pois súmanse aproximadamente unha veintena de multas só na Rúa Serra, de xente a que lle meteron unha multa de 200 euros e en algúns casos con retirada de grúa, non? E non porque tivesen ningunha vontade de infringir a norma, senón simplemente porque non sabían que a norma cambiara. Segundo o Goberno local, a medida tomouse a petición veciñal, xa que tras o peche dos locais de ocio nocturno, algúns trasladaban a festa a este punto, poñendo música nos coches aparcados a altas horas da madrugada. Explicación que non convence o PSOE. E que independentemente de que se poda aparcar ou non, un non pode poñer música pola noite a altas horas no seu coche, a todo volume, molestando os veciños, non? O problema non é aparcamento, o problema é controlar que non se produzan esas violacións da norma. Se polas noites, moitas veces, só temos unha patrilla da Policía Local para vixiar toda a cidade, é difícil perseguir ese tipo de comportamentos incívicos e, claro, se opta por solucións drásticas como prohibir o aparcamento simplemente para que unhas persoas non poñan música elevada no seu coche. Nesta mesma liña tamén se pronunciou o Partido Popular. Para Rafa Domínguez, o conveniente sería reforzar a presenza policial para atallar estas festas e cualificou de ridícula a decisión de modificar os sinais de estacionamento.